O labor policial das últimas semanas permitiu deter a un rianxeiro como presunto autor dun total de 5 delitos de roubo e 2 de furto. Foi no marco da Operación Virutas. A investigación iniciouse a raíz da sucesión de varios roubos, algúns deles con violencia, acontecidos nas últimas semanas na Pobra, que mesmo estaban a xerar unha gran alarma social entre a veciñanza. 2 destes roubos foron cometidos polo método do tirón, e as vítimas, mulleres de avanzada idade, as que o ladrón sorprendía en plena rúa ou no interior do portal do edificio e lles arrebataba o bolso. O prendido acúsaselle tamén da presunta autoría doutros roubos, un deles no interior dun vehículo e outro nunha vivenda. Desta última levouse unha serie de obxetos por valor duns 3.000 euros. A Garda Civil puido recuperar parte do material roubado, que xa lle foi devolto aos seus lexítimos propietarios. Despois de pasar a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 3 de Ribeira, este decretou o seu ingreso en prisión sen fianza.